Foi unha das sorpresas da xornada. A Pardiñas chegaba un Ourense en forma. Sumará 10 dos últimos 12 puntos que puxera en xogo. E en fronte agardaba un Somozas que non coñecía o triunfo esta temporada na súa casa. O pronóstico apuntaba a triunfo visitante, pero o tiro saiu desviado. Na primeira metade contabilizamos poucas oportunidades e estas foron para Ourense. Na segunda, o Somozas apostou por un xogo máis directo e a súa aposta xurtiu efecto. Apunten como minuto clave o 15 da segunda metade. Minuto feliz pros locais, como das bebidas, xa saben iso de que se pide unha e danche outra. Pois igual, adiantou o Somozas Álex Díaz e na contra, apenas uns segundos despois, conduciu David Amado e el mesmo foi o que concluiu a xogada cun remate realmente impresionante. Segundo e definitivo dos Somozas. Xa saben o que é gañar no seu estadio. O asalto á zona noble do Ourense terá que agardar. Nos últimos minutos, os das Burgas tiveron opcións para non sair de balde de Pardiñas, pero aí xurdiu a figura de Montoya, o porteiro local, para evitalo.